datos. Ben, bo día a todos e a todas. Unha vez máis, unha iniciativa que mestura o que é un ben cultural, patrimonio da humanidade, como o Camiño de Santiago, situado nas leis do mercado, a través do turismo de viaxeiros, a través do incremento de peregrinos, mesturando as dúas categorías que non teñen nada que ver, pero nada. E entón, como sei perfectamente que teño unha ideoloxía anticapitalista e que son de esquerdas e de tendencia comunista, pois dixen, bueno, vamos a razonar un pouco esta iniciativa e vamos a ver que di. E entón, collín os tres fragmentos: capacidade de contribuir ao crecemento socioeconómico dos territorios que percorre, moitos núcleos rurais e moitos concellos beneficianse de fixación de poboación, creación de novos empregos, xeración de postos de traballo, crear riqueza, crecemento económico, emprego, avanzar na competitividade. Ben, unha literatura, sabemos, perfectamente ideolóxica e digna do Partido Popular. Entón, o que fixen foi precisamente analizar eses tres parámetros: fixación de poboación, e traballo e empresas tamén. Como límites cronolóxicos, collín o ano 2000 e o 2015. 15 anos. Que todos inciden, ademais, en sinalar como máxima expresión, precisamente, acaba de facelo a voceiro do PP, na chegada de peregrinos a Compostela a través das diferentes itinerarios, sobre todo itinerario francés, que é o máis relevante. Ben, collendo todas as poboacións máis importantes, sobre todo son 12 poboacións, desde Pedrafita ata Santiago, pois decidín analizar o parámetro de fixación de poboación. Pois ben, en todas estas localidades, en todas, excepto en Sarria e en Santiago de Compostela, produciuse, curiosamente, nestes 15 anos, un acusado descenso de poboación en todas estas 15 localidades. 12 localidades, perdón. É dicir, en Pedrafita, pois, lóxicamente, perderonse 511 habitantes, en Samos 732, en Palas de Rei 842, en Melide, que é curiosamente onde se produce a confluencia do camiño primitivo co do francés, pois perderonse 903 habitantes. As únicas que gañan son Sarria e Santiago, e moi poucos, como todos saben. Compostela gañou únicamente 1.709 habitantes desde o ano 2000 ata 2015, ainda non superando a barreira dos 100.000. Polo tanto, primeira conclusión, o Camiño de Santiago non contribúe a fixar poboación nas localidades, dándose unha perda xeralizada. O segundo parámetro, emprego. Analicei, collín os datos do IGE, fun sistemáticamente desde o ano 2000 ata a última referencia actualizada, e curiosamente en ningunha, pero en ningunha delas, en ningunha se produce un incremento de emprego. Non só se produce un incremento de emprego, sino que se produce un acusado aumento do desemprego, do paro. E se collemos o parámetro de empresas, fixámonos en que case todas as empresas creadas nesas localidades ou que figuran nesas localidades non teñen asalariados ou teñen como moito un, dous asalariados. Esa é a realidade dos parámetros de fixación de poboación, de traballo e de empresas. Vostedes mesturan, usan a literatura neoliberal, o discurso economicista, para dicir que o Camiño de Santiago produce un valor engadido, e o valor engadido non é tal, non é tal, non se demostra cos datos. O Camiño de Santiago, lóxicamente, coñece un crecemento interesantísimo de peregrinos que viaxan cunha motivación que, desde logo, non é a que vostedes sitúan cando queren facer todo o posible para situálos baixo o imperio da lei do mercado. Os peregrinos veñen como veñen. Se vostede colle unha mochila e percorre o Camiño francés desde Roncesvalles, saberá perfectamente que non pode coller pesos inútiles e que o consumo faise no lugar máis inmediato. E se coincide que hai feira e mercado, ben. E se coincide que non, non. As feiras e mercados hainas en todas as localidades que do Camiño de Santiago, pero para abastecer o seu propio, a súa propia poboación, porque lóxicamente teñen o seu propio circuito a través dos excedentes que se van creando no propio campo, na comarca, na zona. É dicir, nos entendemos que vostedes queren facer todo o posible para situar como único mantra que teñen como relación entre turismo
e éxito para a Xunta de Galicia o Camiño de Santiago. Pero o Camiño de Santiago obedece a unhas connotacións distintas e vostedes deberían atender os parámetros culturais que xa falamos aquí onte, coa Lei de Patrimonio Cultural, onde o Camiño de Santiago, lonxe de estar todo atendido que debera estar, pois está bastante desatendido en cuestións esenciais como sinalética, albergues, etc. Por lo tanto, esta iniciativa non vai contar co apoio de AGE porque nos entendemos que non se poden mesturar parámetros e dicir que o Camiño de Santiago existe unha relación de causa-efecto entre Camiño de Santiago e crecemento de poboación, creación de emprego e creación de empresas, cando os datos demostran claramente que non é así. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron. Grupo